capital que é moito máis sensible, moito máis grave que se perda, que é o capital o medio ambiente, o capital natural, non? O sea, a maioría das infraestructuras que están facendo son obras faraónicas, obras máis ou menos prescindibles ou, bueno, necesarias, pero nunca se ten en conta o dano que van ao medio ambiente. Sempre van por sitios rachando espacios que son sagrados, que foron respetados durante milenios, non? Como intentar poñer unha planta de agricultura de 800.000 metros cuadrados no Cabo Touriñán, por ejemplo, ¿no? Sí. Eso é un pequeño orgullo que temos nós, porque aquello era tremendo, porque nadie se pode imaginar desde aquí o terrible que unha cosa desas, e así acabar como se ofixeron en Camariñas, que foi tristemente despois visitado e inaugurado por Cristina Narbona, consellera de Medio Ambiente, con a nosa intervención en contra. Nos, Fabián e Maiseu e algún outro máis, nunca fomos activistas de movimentos na calle. Traballamos no silencio dos procedimentos que van ao corazón do fraude, non? Ponemos aos responsables das cousas fronte a responsabilidade civil, levamos a órganos políticos, a Fiscalía, e incluso fixemos guerrillas criminales contra algún, non? Sempre foron archivadas por os sistemas, non? Pero fixemos. Pero bueno, doeme mucho que ti estás comentando, pero doeme de unha maneira especial que destruen os xacementos arqueolóxicos, os espacios naturales, a paisaxe, a fisonomía de Galicia, que era tan bonita. Ahora vas intentando ver o mar en as carreteras más bonitas, que te apetecía ir dando un paseo por aí unha tarde de verano ou de inverno. Ahora, barreras arquitectónicas te impiden ver o mar, te impiden a vista do mar. Cando eso é un privilexio que ten un territorio como o noso, non? A nosa proposta de que as Rías Galegas sexan declaradas reserva de biosfera vai un pouco nese sentido, non? Hai que volver para atrás. Non facer barreras arquitectónicas que impidan disfrutar da paisaxe, sobre todo do mar, non? E dos valles, en fin, bueno.